digitalización o desmantelamento dos nosos principais sectores productivos, industriais e económicos, non? Dende 2009, Galicia perdeu 11.629 empresas e a cifra de negocio das empresas existentes ten diminuído un 25%. Galicia perdeu, entre o ano 2008 e 2012, 45.000 empregos industriais, 60.000 se chegamos ata 2014, según as cifras oficiosas. E o sector da artesanía non escapa a esta situación agónica. Falamos de negocios, de pequenas empresas, na súa inmensa maioría unipersonais, moitas veces negocios, casi sempre, familiares e, na súa inmensa maioría, constituídas por autónomos. O 86% dos negocios relacionados, dos obradoiros e os negocios vinculados á artesanía está formado por persoas que cotizan o régimen de autónomos. Un régimen que, por outra parte, ten recibido escaso ou nulo apoio por parte das administracións públicas e que fai que o seu régimen de cotización sexa prácticamente insoportable para a maioría deles, non? Galicia perder 10.000 autónomos dende o ano 2009. Non? Mas o sector da artesanía ten unha importancia que vai máis aló do económico, sen dúbida, e aquí se fixo referencia. Resulta un elemento fundamental para entender a cultura e a identidade do povo. Recolle a tradición dos oficios, das costumes, da lingua propia dos oficios, en definitiva recolle a danza cultural do povo. Non se pode entender a historia de Galicia sen ter en conta a súa producción artesanal, a tradición artesanal dos povos e das xentes que constituen Galicia. Non? A propia Convención da UNESCO no ano 2003 indica que cando falamos de artesanía falamos non só da creación e preservación de obxectos artesanais, senón tamén dos coñecementos, aprendizaxes, técnicas que entran tamén no patrimonio cultural inmaterial dos povos. E este é un elemento do noso punto de vista central para abordar esta cuestión. Neste campo, Galicia, en definitiva o povo galego, posúe unha fecunda e variada tradición artesanal, dende a olería, a forxa, a olivería, a cerámica, a cestería, o traballo na madeira, o traballo na pedra, o gravado, o textil. Pero o certo é verdade é que a situación de abandono do sector é evidente. Se falamos, sobre todo, do apoio oficial que se fai a este colectivo. Vexamos dous exemplos que, dende o noso punto de vista, son moi claros. Independentemente do modelo institucional elexido, o certo é que a Fundación Pública de Artesanía de Galicia diminuiu o seu orzamento dentro do ano 2009 en 247.000 euros, un 42% do total. Pasou dos 581.000 euros de orzamento aos 334.000 euros. Eu creo que isto significa claramente cal é a política de apoio, de impulso a este sector. Pero outro exemplo que, dende o noso punto de vista, é moitísimo máis grave. A convocatoria de axudas para obradoiros artesanais pasaron dos 780.000 euros no ano 2009 aos 320.000 na convocatoria do 2014. Falamos dun descenso das axudas aos obradoiros artesanais do 58%. Claro, nesta situación temos que pensar realmente cal é a posibilidade, cal é o apoio, cal é a intención de impulso do goberno galego cara a este colectivo, cara a este sector. Porque cando se pecha un taller, cando se pecha un obradoiro de artesanía, non perdemos só un negocio que perdemos, non perdemos só unha empresa que se perde, non perdemos só un emprego que se vai, ou varios, perdemos un baluarte cultural irrecuperable para o noso povo, para Galicia, e perdemos, sobre todo, o depositario de elementos culturais de incalculable valor. Cumpre, polo tanto, compre un apoio público decidido, que creo que en definitiva pide esta iniciativa, compre unha protección e un apoio tamén no campo normativo, que creo debe ser apuntalado, e compre, en definitiva, políticas públicas de apoio ao sector da artesanía. Por eso, dende o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerra, imos apoiar esta iniciativa e esperemos que o goberno galego atenda razóns aquí expostas e tamén decida apoiarla. Mas nada, moitas gracias.